Doblete de Cabo de Cruz e gran actuación do Boiro e do Puebla no Campeonato Galego de Traiñeiriñas. Haberá presenza barbanzano nacional desta disciplina que se disputará esta fin de semana. As augas que bañan Cabo de Cruz viviron esta fin de semana dúas xornadas protagonizadas polo remo. O portocrucense foi o punto neurálxico do Campeonato Galego de Traiñeiriñas, onde equipos clasificados de toda a comunidade se disputaron o título autonómico e loitaron por facerse cunha praza no Campeonato Nacional que se celebra esta fin de semana. As primeiras en remar foron as embarcacións do cadete feminino, onde o Náutico de Boiro firmou un gran triunfo. As boirenses cruzaron a liña de meta logo de dominar a final e avantaxar en 10 segundos a Vila de Cangas, segunda. Estas dúas tripulacións lograron a súa clasificación para o Campeonato de España, quedando Puebla terceira a 4 segundos dos cangueses. No cadete masculino, o Puebla non deu opcións e foi a traiñeriña máis rápida seguida da local, a crucense, polo que haberá representación do Barbanza no Campeonato de España. No xuvenil feminino, o triunfo quedou na casa. As vermellas dominaron a proba dende o inicio e Mecos foi segunda. No apartado masculino, o triunfo volveu a ser para a embarcación de Cabo da Cruz, a primeira en cruzar a liña de meta por diante de Chapela, segunda, e Puebla quedou terceira. Sen embargo, na categoría absoluta non haberá representación do Barbanza. Na feminina clasificáronse Chapela e Roballeira, mentres que no masculino Ares e Tirán foron as mellores embarcacións. O Porto de Cabo da Cruz viviu dúas grandes xornadas de remo. Temos un día que tamén axuda a unha atleta a ter unha competición fácil de levar, unha competición moi igualada, un mar en calma que permite aos equipos dar o máximo de sí. Temos de momento os dous cadetes que pasaron ao final, os cadetes masculinos por moi pouco, pero estamos contentos con eles pola regata, a gran regata que fixeron. Bueno, a competición está se desenvolvendo todo normal e esperamos que siga así. Unha vez máis foron moitas as persoas que non se quixeron perder esta cita co remo galego. Estamos ante o Campeonato Galego, que eres que non son fechas señaladas no calendario dos clubs, entonces tanto os siareiros dos equipos como os pais da afición acércanse ao campo de regatas porque interesa ver resultados. E destacou o gran traballo que están a facer os remeiros crucenses para chegar ás competicións no mellor nivel. Os rapazes están traballando ben, o equipo técnico está facendo moi bo traballo con eles, co cual nós estamos contentos e creo que con respecto ás outras categorías non podemos pedir máis. Están traballando ben e vamos simplemente esperar que fagan un bo resultado, que den contentos ca temporada e nós non podemos pedir máis. Agora xa traballan coa da posta na vindeira fin de semana no Campeonato de España de Traiñeriñas, onde as embarcacións de Cabo da Cruz poden facerse con novos títulos.